Neste curso imos a dar a coñecer aquela información que nos permite datar a arte rupestre atlántica. En segundo lugar, abordaremos o tema da función e do significado da arte rupestre, e para ello creo que é fundamental ter en conta o feito de que a arte rupestre está escrita na paisaxe. Entón, cando comprendamos de forma efectiva a paisaxe, poderemos comprender a función e o significado da arte rupestre. E despois, para rematar pola tarde, íbamos a facer un crotax de alguna superficie gravada para comprobar a eficacia deste método, que parece rudimentario, que é bastante efectivo a hora de registrar e tamén de observar as gravuras.